así comenzó todo. Benvidos a Cinefilia. In settembre del 2019 chiamoume Belen Bovo, che da quella era gerente de Teleminio. Quería emitir un programa dedicado ao cine e buscava alguien para cubrir o rol de autor e presentador. Afectei casi de inmediato e empecé a traballar desde cero, pero cuñas ideas moi claras na cabeza. O programa tiña que ser en galego e o contido orientado principalmente ao audiovisual de aquí, para dar a coñecer ao público todo o bo que se estaba a facer aquí a través de diferentes miradas, xéneros e formatos. A excelencia da nosa cinematografía, a galega, que estaba a medrar de forma exponencial e nas súas múltiples expresións. Belén escolleu o plató que foi o Hotel Barceló. Ali fixemos as primeiras conversas con invitados. A primeira foi co actor José García. Nado en Carballiño, José García desenvolveu case a totalidade da súa carreira fora de España, pero sobre todo en Francia, onde é unha verdadeira estrela. José García viñera xa maquillado desde o hotel e foi moi amable. Recordo que me contou anécdotas sobre unha película que acababa de rodar en China. Que la gente no te habla directamente, sí. El director viene y se pone al lado tuyo, pero no viene, nunca hay nada de frente, pero siempre es con compartir cosas contigo y tal, pero con mucha humildad, con mucho, es muy interesante. Mucho respeto, ¿no? También, mucho respeto, sí. Nos programas seguintes, para as entrevistas, chamei aos profesionais que vivían en Ourense e aproveitei das proxeccións con invitados que tiñan lugar no Cineclube Padre Feijó. Así, Fernando González, Melania Cruz, Luisa Vilés, Isabel Risco, Suso López ou Andrés Goteira acabaron sentados no sofá do programa. Persoalmente, se volvo a ver esas primeiras entrevistas, só podo fixarme nas miñas patillas ao estilo rockabilly. Ademais das entrevistas, nestes primeiros programas había unha sección dedicada aos profesións do cinema. Era un espazo do programa que tiña unha clara finalidade didáctica e ao mesmo tempo entretida. Preguntábamos a xente na rúa se sabía que facía un director de fotografía, un axudante de dirección, un guionista ou unha script, e despois escoitábamos as palabras do profesional que explicaba en que consistía o seu traballo. O sentido deste espazo, claramente, era dar a coñecer que non só existen cineastas, actores ou actrices. Todas as profesións do cinema, incluso as menos visibles, son igualmente importantes dentro do proceso de realización dun filme. O traballo colectivo está no ADN do sétimo arte. No 2020 chegou a pandemia. Dentro da traxedia, na semana no que pechou todo, tiña o programa xa gravado. É dicir, tiven unha semana de marxe para organizarme. Así que o meu salón de casa converteuse no plató. Tiña cámara e trípode, pero non tiña focus, así que para iluminar ben estaba pendente da luz que entraba directamente desde o balcón pola tarde. As entrevistas facíanse vía Zoom. Logo enviaba o material á montadora que me reenviaba o programa unha vez listo para revisalo antes da súa emisión. Cando voltamos á nova normalidade, saímos de novo á rúa. Un dos primeiros programas que gravamos nesa época foi sobre a proxección de María Soliña de Ignacio Vilar no Autocine en Verín. A ver, o Autocine é unha boa iniciativa e nestes tempos que hai isto do virus, pois cada un no seu coche mantén esas distancias e é unha boa iniciativa. Imagino que moitos de vos tampouco sabedes que é María Soliña. É unha das grandes mulleres que penso que hai que coñecer, sobre todo no momento que estamos a vivir. O plató, a partir de alí, foi o do Cineclube Padre Feijó de Ourense e deixamos o Barceló para os programas de verán e os de Nadal. A encargada de gravar os programas nestas primeiras tempadas foi principalmente Eva Sarmiento e a montadora foi Eva Cotano. Acórdome que empezamos grabando no NH
no hotel. Acórdome de como intentábamos esconder os cables entre os sofás para que non se viran, que quedara todo así un pouco máis colocadiño, todo tal. Despois, bueno, xa pasamos a gravar o programa no Cineclube, xa un plató pois, moito máis cinematográfico, moito máis, bueno, para nós, eu creo que moito máis en consonancia co programa, e que ademais, bueno, sempre nos abriu as portas desde o primeiro día, con moito cariño, e sempre estaban aí para o que necesitamos, o sea que moi ben tamén. Recordo os especiais que facíamos durante o OUF no Marcos Valcárcel, recordo as rodaxes as que fun gravar, bueno, non sei, é que son tantas historias que, claro, ao final, bueno, estuve creo que 2 anos ou 3 gravando Cinefilia e con todo o que iso conleva. Hola, espectadores de Cinefilia. Hola, Simone. Qué orgullo ver cómo ha crecido este programa, que empezó con tanta ilusión y tantas ganas. Y aunque de por medio nos tocó un poquito de incertidumbre con la pandemia, lo resolvimos con más ganas y poniéndole un poquito más de ingenio. Larga vida a Cinefilia y felices 300 programas. Un beso. En cada tempada sempre intentamos engadir novidades, como as preguntas cinéfilas no 2023 ou no 2024, cando introducimos o Espazo Enfoca, dedicado á formación profesional e a contar aspectos menos coñecidos do audiovisual, como a distribución. Ou, o ano pasado, as principais localizacións de interese cinematográfico de Ourense. En todos estes anos, Cinefilia foi medrando. Documentamos rodaxes e estreas, viaxamos a festivais, estivemos presentes en Berlín, San Sebastián, Melgazo, en Espiño, en Portugal, en distintos festivais galegos, o igual que eventos celebrando sempre os éxitos do noso cinema. Cinefilia é un programa feito con medios modestos, pero que conta cun equipo moi especial. Non somos moitos, pero os que estamos traballamos con compromiso e agarimo. Verdad? Sí. O programa non sería posible sen eles. Fanny Fernández é a montadora do programa das últimas tempadas. Borja Carreiro, Guillermo Zulbarán e, sobre todo, José Donís son os cámaras principais que me acompañan agora nesta aventura. Pois a experiencia no programa, desde que entrei, a verdade é que moi ben, bastante inesperada. Eu vía o programa de antes de traballar en Telemiño, coñecía o programa, gustame moito o cine. A verdade é que cando entrei en Telemiño sorprendeu un pouco co equipo reducido que somos, o bo traballo que conseguimos facer e a todos os sitios que conseguimos chegar con Cinefilia, a verdade. Ao longo destes anos foron moitas as anécdotas e a xente coa que traballamos, pero lembro con especial cariño cando fomos a Vigo a gravar Colab Rueda, porque pois a verdade é que tivemos tempo para sentarnos, falar con guionistas, basicamente, compartir experiencias, e a verdade é que foi un día, ademais do traballo agradable de poder escoitalos e integralos no programa, pois foi un día bonito no que poder falar e compartir experiencias coiles. Traballar con Simone, pois a verdade é que hai que estar concentrado, porque non deixa escapar unha, pero bueno, iso tamén se ve no resultado do programa, que a verdade é que é bastante bo. E como no, para rematar, queremos recordar os 2 premios Mestre Mateo que recibimos no 2021 e 2023 e as distintas nominacións que conseguimos cada ano.
ademais do premio CREA a mellor realización no 2022. Algo que nos axudou a medrar como programa e que nos enche de orgullo e felicidade. Chegamos ata aquí. Habería moito máis que dicir, anécdotas que contar, experiencias para compartir con todos e todas, con vos que nos seguides con agarimo cada semana. Pero o programa dura 25 minutos e... Simone, perdona, ¿puedes venir? Vale. Vale, imos a revisar de que isto está ok e faltaría algo máis. No, eu creo que xa prácticamente xa está todo, o programa está feito, xa incluso podemos ya pensar a programa a próxima semana. No, faltan temos un mensaxe que chega do xornalista da Sexta tamén, e temos todos os mensaxes de parabéns que temos que escoitar, que nos enviaron todos os colegas e amigos do audiovisual galego. Pois vamos a lanzar esos mensaxes, lanzamos os vosos mensaxes de parabéns, e xa empezaremos a traballar no programa 301 de Cinefilia. Vale, vamos a ver esos mensaxes. Sí, pues esas lluvias activan la alerta amarilla por precipitaciones que pueden ser localmente fuertes en puntos de aquí, de las Rías Baixas, y también en el interior de Ourense. También se esperan tormentas con fuertes granizadas, sobre todo en la ciudad ourensana. Y es que en los últimos... Sí, un momento. Sí, porque tenemos... última hora, sí, es que, perdón, es que nos avisan que el programa Cinefilia de Telemiño cumple 300 programas. Felicidades, Simone, felicidades a todo el equipo por esos 300 programas defendiendo la cultura, el cine de Galicia, el cine hecho aquí en nuestra tierra. Simone, muchas felicidades y por otros 300 programas más. 6 tempadas, 300 programas, recordade isto. 6 tempadas, 300 programas. Programa decano do cine en Galicia. Ata pronto. Ei, Simone, tanti auguri, moitísimos parabéns por eses 300 programas. Longa vida a Cinefilia e ti sabes que es un ragazzo in gamba. Moitísimos parabéns, Cinefilia, por eses 300 programas, a seguir así e apoiando o cinema por moitos anos máis. Un bicazo enorme. Non é sinxelo facer 10 cousas dalgo, moito menos 100. E casi é unha utopía facer 300. 300 programas de Cinefilia. Moitos parabéns por cada historia contada, cada plano analizado e cada emoción compartida. A por outros 300. Ola, son Alba Gallego e quero mandar unha aperta enorme e as miñas felicitacións por esos 300 programas. Cinefilia, que me acollestes tan ben en varias ocasións. Mándovos un bico enorme. Moi boas, son Alfonso Zarauza. Quería parabenizar a Cinefilia por estes 300 programas enchidos de cinema galego e en galego. Moitísimas grazas. A seguir aí. 300 programas de Cinefilia, dice pronto. Aí hai moito traballo, hai moito esforzo, hai moitas horas de carretera, de seguimento do noso cinema. Eu quero dar os parabéns ao equipo de Cinefilia, en especial a Simone, porque convertiuse de un tempo a esta parte no cronista do noso audiovisual. Forma parte tamén desta familia que é o audiovisual galego e Cinefilia xa é un referente da información sobre o noso cine e iso é gracias ao seu esforzo e a súa entrega. Moitos parabéns, Simone, moitos parabéns, Cinefilia. Ola, moi boas a todos os amigos e amigas de Cinefilia. Son Marta Doviro e quero mandar unha aperta enorme a toda a equipa de Cinefilia, en especial a Simone Saibene, e os meus parabéns por eses 300 programas.
Para min foi toda unha honra estar de convidada con vos no programa, así que agardo que sigades facendo cultura a través das nosas pantallas e por outros 300 programas máis. Un bico. Boa, Simone e Cinefilia. Moitísimos parabéns por eses 300 programas e que sexan moitísimos máis. Aperta grande. Ola, son Héctor Carré. Parabéns a Cinefilia polos 300 que chegan e polos que virán. Magnífico traballo. Aquí Mai Cabraña desde o plató natural da miña primeira curtametraxe como directora. Parei un segundiño para felicitar a Simone polo seu programa número 300 de Cinefilia. Moitísima sorte en todo, vémonos moi prontiño, espero que me invites. ¡Mua! Ata pronto! Parabéns, Cinefilia, por eses 300 programas e todo o que significa de ser ese espazo irreductible onde tamén nos tratan sempre os festivais e a toda a xente do mundo do cine. Moitos parabéns e 300 primaveras, 300 programas máis para Cinefilia. Ola, son Fernando Tato. Quero mandarlle unha aperta enorme a Simone, a todo o equipo de Cinefilia e felicitalo encarecidamente por eses 300 programas. Parabéns, moito amor. Ola, despois de 20.000 leguas de viaxe submarino, despois dos 400 golpes de Truffaut, chega os 300 programas de Cinefilia, comandado por Simone Saibene e todo o seu equipo, claro. Parabéns, auguri, tutti, felicidades. Bueno, moitos parabéns a Cinefilia por este programa 300 e tamén especialmente a Simone polo traballo que fai, por poñer en valor e poñer no foco a todo o audiovisual galego. Por moitos máis. Ola, son Ángela Andrada. Moitísimas grazas a Cinefilia por 300 programas de cine e moitos parabéns a Simone e equipa. Unha aperta moi forte. Amigos e amigas de Cinefilia, parabéns por estes 300 programas e moitísimas gracias pola vosa labor a hora de axudarnos a difundir todo o que é o traballo audiovisual que facemos desde Galicia. Así que moitos parabéns por estes 300 programas, ojalá sean 300 ou 1000 máis, e longa vida Cinefilia e longa vida audiovisual que se fai desde Galicia. Parabéns Cinefilia por falar de cinema na televisión local. E sobre todo por eses 300 programas. Parabéns. Parabéns Simone Saibene, Cinefilia. Moitos parabéns a todo o equipo de Cinefilia por ese programa número 300, que é moi difícil chegar a unha cifra tan longa e pues eso, longa vida ao cine e os programas que falan de cultura e do noso cinema. Picos de Gaita Filmes. Simone, parabéns a todo o público por estes 300, por estes valentes 300 e que hai que poner máis ceros. Moito ánimo e gracias por o que facedes, vale? Buena visione. Parabéns compañeiros de Cinefilia polo voso programa número 300. Todo un fito no audiovisual. Quero agradecervos a vosa contribución ao cinema galego. Sen vos sería a vida moito máis triste. Moitas grazas. Un bico. Parabéns a Cinefilia por estos 300 ciclos de vida, 300 ciclos de maravillosa información que nos enchen cada semana e que é un auténtico placer seguir esa rutina de vervos cada semana. Moitas gracias por existir. Felicidades. Moitos parabéns, Cinefilia. Ainda parece que foi onte cando arrancabades a vosa aventura e mira, aí estades xa celebrando o voso programa número 300. Isto é fantástico, sempre informando sobre as últimas novidades do cinema e nada, desexarvos que cumplades outros 300 e outros 300 máis e todos aqueles que teñan que vir. Seguid así e, novamente, dicirvos parabéns. Parabéns Cinefilia por estes 300 programas e grazas por facer un programa sobre cinema galego tan necesario. Picazo, Simone, todo o equipo. Por moitos máis. Moitísimos parabéns por estos 300 programas, parabéns a todo o equipo de Cinefilia, parabéns Simone, grazas por dar visibilidade ao noso cinema e gracias por poñer voz. Desexo vos polo menos outros 300 programas máis. Así que, nada, disfrutade moito e moita vida ao Cinefilia. Chao. Boas,
quería mandarlle os meus parabéns e unha aperta moi forte a Simone e a súa equipa, porque Cinefilia está de aniversario. Cumplen 300 programas. Así que desexo-vos unha longuísima vida, que cumplades moitos máis e a seguir con tanto éxito. Bicos e buona visione! Estamos de enhoraboa, 300 programas, 6 tempadas de Cinefilia. Viva a contracultura, carallo! E Simone ten o relevo asegurado. Hola, benvenidos a Cinelandia. Viñeronse arriba e cada quen quixo presentar unha sección deste renovado Cinefilia, agora Cinelandia. Agora vamos a coñecer ao personaxe Envidia de Revés 2. Agora vamos a revisar a cantereira do cine. Aquí remátase o programa. Buone visioni! Buona visione!